Palabra. Gracias, señora presidenta. Señora conselleira, como vostede sabe ben, e así o acaba de demostrar, os incendios forestais son unha amenaza que afecta hoxe en día de xeito xeral non só ao patrimonio forestal público e privado, montes de particulares, montes veciñais en mancomún e montes de varas, sino tamén aos recursos naturais e ao desenvolvemento da actividade humana no medio rural. É certo que nos últimos anos tense avanzado dun xeito significativo neste eido, con redución do número de hectáreas queimadas e tamén con redución do número de lumes. Non hai que pensar que non fai tanto tempo estábamos en 10.000 e agora estamos aproximadamente en 4.000. Co despregamento dun sistema de prevención e de extensión moito máis eficaz e moito máis eficiente. En especial, gracias ao bon traballo dos profesionais deste servicio, de máis de 7.000 persoas que durante o período de alto risco protexen os nosos montes. Pois ben, hoxe sabemos que como unha ferramenta útil máis para o combate dos lumes, a Xunta de Galicia, a través da Consellería de Medio Rural, vén de propoñer aos distintos concellos galegos un convenio de colaboración. O Goberno galego, a Consellería que vostede dirixe, quere colaborar e quere sumar esforzos coas entidades locais para a participación na prevención e na defensa contra os incendios forestais. E facelo ademais durante os anos 2016, 2017 e 2018. A loita contra os lumes exixe o compromiso de todos, de todas as persoas e de todas as institucións, perseguir a acción dos incendiarios e ter un monte máis ordenado e un monte máis limpio, e prevenir situacións de risco e desenvolver tarefas preventivas. Ese debe ser un esforzo e debe ser unha responsabilidade de todos, dos deste lado e dos dese lado tamén. Unha obriga legal e un compromiso social. E por iso lle preguntamos, en que materias e que actuacións concretas son susceptibles de desenvolverse o abeiro destes convenios? E, señora conselleira, os que hoxe aquí a están criticando a vostede por algúns deles dicindo que os traballadores de SEAGA, se traballan 3 meses e lle piden que traballen 9 meses, cando eles gobernaban traballaban un mes ou dous os mesmos traballadores. Ten a palabra a conselleira de Medio Rural. Señora presidenta, señor Balseiro, dende os anos 90 a Xunta de Galicia viña suscribindo convenios de colaboración cos concellos para motobombas e posteriormente tamén para rozas de vías de titularidade municipal. Foi no ano 2013 cando se incorporou a posibilidade de suscribilos tamén para brigadas de prevención e defensa. No ano 2015 unificáronse o que se viña asinando como 3 convenios independentes, pasou a asinarse como un convenio único anual. Este ano incorporamos como principal novidade 3 anos nas súas actuacións, é dicir, os concellos xa non van ter que estar pendentes de cando a Consellería de Medio Rural suscribe o convenio, senón que lle damos a seguridade que durante 3 anos, e eses 3 anos, durante 3 anos, meses consecutivos, eles poden organizar e reorganizar a prevención e tamén a extinción de lumes forestais. Ven de asinarse estes convenios con máis de 284 concellos nos anos 2000, para os anos 2016, 2017 e 2018. E, polo tanto, permíteselle ás entidades locais realizar esa planificación que é fundamental en aras de conseguir unha mellor organización e, polo tanto, que eles teñan o carón dos seus lugares profesionais, porque tamén son profesionais que realizan
realicen os seus traballos. As actuacións concretas susceptibles de realizar o abeiro destes convenios son, por un lado, a participación na defensa contra incendios forestais mediante actuacións con vehículos motobombas, que hai que lembrar, ademais, o impulso que dou a Consellería de Medio Rural nos últimos anos para que teñan seguridade os traballadores e, polo tanto, para que teñan vehículos en debidas condicións, e son varios para a Consellería de Medio Rural e varios para os distintos concellos, de xeito de que estas motobombas de propiedade municipal financiadas con fondos propios da comunidade autónoma estean a disposición de todo o territorio. Estes vehículos intégranse no dispositivo de emerxencias do Distrito Forestal, onde se sitúa a entidade local, dando prioridade nas actuacións á extinción de incendios forestais respecto de outros traballos. Así mesmo, cando concorran razóns extraordinarias de emerxencia, o órgano autonómico poderá decidir a mobilización destes medios fora do seu termo municipal. Outra das actuacións incluídas nos convenios é a realización de tratamentos preventivos de xeito mecanizado financiados con fondo FEADER. Gracias. Gracias, señora conselleira. Señor Balseiro, ten vostede a palabra. Gracias, señora conselleira, a súa resposta, que supón un feito satisfactorio saber que os concellos galegos son un máis na loita contra o lume. É certo que o Goberno actual de Galicia e o Grupo Popular sempre defendimos as brigadas municipais. Non só as defendimos, senón que os nosos alcaldes piden, igual que piden os alcaldes do Partido Socialista e do Bloque Nacionalista Galego. Home, cando menos eso leva a pensar que os diputados do Partido Socialista e do Bloque Nacionalista Galego, que no Parlamento de Galicia critican as brigadas municipales, cando menos non deben estar moito en contacto con eses alcaldes do partido deles que as pide. E agora, a maiores, creo que foi unha boa decisión o que queren facer vostedes, 2016, 2017, 2018. Creo que, ademais, é unha decisión acertada. E, efectivamente, hai un dispositivo do lume que, en calquer momento, e sin ánimo de ningún triunfalismo, porque nesto non debe haber ningún triunfalismo, que funcionou porque o número de hectáreas queimadas reduceuse, o número de lumes reduceuse en 10 anos máis do 60%, e iso quere dicir que funcionou. E hai outro que tamén o coñecemos, e o coñecen os galegos todos, e eu, como comprenderá, eu non quero nombrar aquí o que pasou no ano 2016, no ano 2006 cos lumes, non quero nombrar aquí, pero quen lle está a falar, era diputado en este Parlamento, e todos sabemos, igual tamén que o souperon os galegos. E nós non queremos retroceder. Por iso lle digo, señora conselleira, que non lle faiga caso a oposición nas políticas do lume, porque facerlle caso á oposición é retroceder ao ano 2006 e nós queremos seguir no ano 2016 e non retroceder ao ano 2006. O que fixeron Partido Socialista e Bloque Nacionalista Galego saben os diputados, algúns diputados desta Cámara, pero sobre todo sabe o Galicia e saben os galegos e as galegas. E non queremos retroceder ao ano 2006, queremos mirar para diante e estamos no ano 2016 e queremos falar de futuro e temos datos, ademais, que demostran que o Partido Popular fixo unha boa política en incendios. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor Balseiro. Réplica do Goberno, conselleira do Medio Rural, ten a palabra. Balseiro, señorías, o esforzo da Xunta de Galicia, tanto administrativo como orzamentario, permitiu atender todos os concellos que o solicitaron, sin siglas, sin nomes, e efectivamente, tal e como decía vostede, e a pesares do que a veces se escoita nesta Cámara, son alcaldes de distintas cores políticas que, por suposto, non están de acordo con algúns dos que aquí moitas veces falan. E, polo tanto, quedou distribuído da seguinte maneira. No caso da Coruña, 62 brigadas, o número de motobombas son 18, o número de hectáreas 5.137, o importe anual 2,6 millóns de euros. No caso de Lugo, 3,3 millóns de euros, no caso de Ourense, 4 millóns de euros, e no caso de Pontevedra, 929.000 euros. O importe total para os 3 anos é de 32.825.800
812,48 euros. Son 1.500 persoas que serán contratadas por parte dos concellos para realizar estes traballos. Traballos que, como digo, son, por un lado, preventivos e, por outro lado, son de extinción. Ten unha gran importancia, por suposto, a prevención que se fai dende a Consellería de Medio Rural, a prevención que se fai dende os concellos e a prevención que cada un como titular dos seus montes e das súas terras ten que levar a cabo. Como ben coñecen, dentro das accións dirixidas ao territorio e recollidas no Plan de Prevención de Defensa contra Incendios Forestais, establécense, entre outras, as seguintes: o control selectivo de combustible forestal. Trátase de actuacións non produtivas, pero de gran importancia polo seu carácter preventivo e de defensa. Son traballos que se encamiñan especialmente a romper a continuidade horizontal e vertical do combustible forestal. E como exemplos temos as áreas cortalumes, temos os desbroces e temos as franxas auxiliares de pista. Ademais, realízase o mantemento de infraestruturas preventivas de defensa que son fundamentais na posta en valor do monte, así como na súa vixiancia, detención e extinción dos lumes. Con estas accións trátase de acadar unha densidade óptima de infraestruturas forestais, de mellorar os tempos de reacción mediante unha rede de pistas que posibiliten o acceso rápido e seguro para todos os traballadores á extinción de lume, rompendo a discontinuidade horizontal e vertical do combustible e a capitalización do lume e así facilitar a súa activación económica e o seu uso social. Si somos quen de poñer en valor o lume, si somos quen de seguir mantendo no noso rural esas empresas de transformación, esas empresas de deseño e, polo tanto, seguir relanzando e que eso supoña os 1.770 millóns de euros de economía e os 70.000 postos de traballo, será un éxito de todos, excepto de algúns que parece que teñen ganas de que haxa lume. Moitas gracias. Gracias, señora conselleira. Pregunta de don Juan Manuel Fajardo Recouso, do Grupo Parlamentario